Boas tardes, boas noites, boas mañas. Por levantar polo principio. Neste acto de presentación da 31ª Semana de Cine, agradecemos que estedes aquí para que dedes a difusión que o millón merece. Nada, como todos os anos a finales de agosto, principios de setembro, empezamos a intentar chegar aos 50 aniversarios, aos 50 Semanas de Cine, así que vamos na 31. E este ano, pois, por empezar por algún sitio, adicamos a butaca de honra a Cristina de la Torre. Pensé que non te acordabas do nome. Sí, hombre, é máis teño que contar. Cristina de la Torre, que o primeiro que me dixo, cando yo dixen, pero ti llevas facer unha homenaxe a alguén da rua aquí no barco. E sempre, cando alguén me pregunta estas cousas, sempre digo que o sin pasa por aquí e acaba pasando por el río, o sea que o río que nos une tamén pasa por Vila Martín, o sea que ese non é o problema. Coñezo a Cristina incluso antes de conocerse la misma, porque a miña relación co seu pai, cando vine a buscar a súa mãe, aquí a peluquería que había ao lado de Brasil, non sei se era etapa de tirar de hostellos ou xa plenamente consolidada, levábamos tanto a Gerardo e a Pedrito, eles dous a xogar na rúa con Celín, e a min a aplaudir. Eu non había superado o casting para xogar na rúa. Xoguei no barco, foi circunstancial, xoguei en Vila Martín, conseguimos os primeiros 3 puntos, porque me deron un codazo, me abriron unha brecha, e xa non xoguei máis. E en Rubia, esa foi a miña dilatada etapa futbolística, xunto co Teleclub San Roque, que me sento moi orgulloso. Pero eso é outra historia. Entón, desde Cristina de la Torre, vou resumir eso, nada máis. Que ela ten a honra de haber conseguido a segunda mellor taquilla en Valdeorras con isto que aquí de tres. Santuaria. A primeira foi sempre Sonxa. Bueno, que se non houver a ver sempre Sonxa, non houver Santuaria, estaba clarísimo. Como sempre Sonxa, dous. Unha era da simpática e outra era de terror. Mais ou menos. Sí, no. O seu currículo Piti Vitae, o que sexa, non o vou expandir. Vou resaltar outra cosa que fixe durante a pandemia, que foi manternos a todos, removernos a todos o se habíamos perdido o enlace co cine que se fixe en Valdeorras, o cine que se fixe en Galicia, a través dese programa que fixe a través das redes, que por lo menos nos trae un pouco divertidos dentro do confinamento. Polo demais, todo o seu currículo está pinchando o QR que tedes aí e descargando. Casi nos levaría media hora de hacerlo, así que se ten que decir algo máis, pode que. A semana compónse, como sempre, de ciclos de nenos, ciclos de cine galego, ciclo de cine español e ciclo de cine de actualidade. E é un tanto enfocada aos problemas sociales que nos atacan hoxe en día. Se repasades os títulos, todos teñen que ver con algo. Alcarrás, España vaciada, a industria familiar que se vega menos, aparte de ser unha película que por méritos propios acaba o oso do Festival de Berlín. Free é unha película sobre o que é difícil de ser homosexual en Afganistán ou un país árabe cualquiera. Vai marcar, fala un pouco, a parte de coller todos os premios habidos e por haber durante o descorrer polas pantallas de todo o mundo, fala un pouco da soledade e a falta de comunicación. Eu que son un forofo empedernido da música do cine, a vista está, sei que me enterei que había un este ano, Xosepe Tornatore, o director de Cine do Paraíso, había feito un documental sobre Ennio Morricone. Entón, tamén por méritos propios, está aquí, cubrindo esa parte de documentales que temos na Semana de Cine. Vai vir Nacho, que é un compañero meu de rodaxe de Dragón Blanco, a estrear unha película que se chama Isósteres. Ignacio Nacho é un tío que me... Bueno, como estábamos ao lado durante o rodaxe, empezamos a falar, fixemos nos amigos, como nas 12 horas que estás nun rodaxe, creo que libras 11 e media para falar, pois aí estrenamos e dixo, teño unha película e tal, e dixen, bueno, se queres vir, estrenou unha mala,
pero como todas as películas españolas, atopa moi difícil atopar pantallas. Cando non é unha película, claro. Que sea con xe, sea un modo, ou sea... Entón vai a vir a presentarla, e vai a vir a presentarla, despois se queredes dobos ou o seu teléfono, pois se queredes facer unha entrevista, e... daremos outra visión máis a toalla, e tamén temos unha menos convencional, ou sea, menos de ao millón de semana, pero sí que fala de que unha gran cociñeira quere, bueno, discute co seu xefe, decide buscar un traballo e ofrecenlle traballar unha cociña. É o principio, traballar unha cociña e a cociña resulta que é unha casa de acollida. Entón, tamén, socialmente, un problema que se trata de estimular a creatividade nos nenos que están ali porque por circunstancias da vida están ali. O ciclo de cine infantil tamén, hai algo para preservar a naturaleza, que é o secreto de Vicky, algo para a soledade do neno que nas clases se sinte solo, porque le faltan varias cousas na vida. E despois, dúas cousas dirixidas un pouco ao cine manga, que ven que é unha recreación de... A Regina del Este. Polas redes. E mira aí, iso, bueno, que é del estudio de Microchuchi, como que é a marca? Microchuchi. Todo se completa con esta exposición que tedes aí que dedicada ás bandas sonoras en vinil. Creo que non é iso, nada máis. Entón, a palabra ten a Cristina, por si quere añadir algo.